Estamos escoitando a información meteorolóxica, escoitando as noticias, as novas das 11 da mañá, 11:07. Estamos, bueno, 11:07 polo reloxo que teño eu. 11:07, sí. Segunda hora de programa ata unha, nun espazo ben movido, a verdade que sí. En estes días de troula, de festa, de verán, as primeiras do Barbanza, as primeiras da zona que comezan mañá, como decimos, en Boiro, pois estamos na zona peatonal. Estamos pois ao carón dunha froitería, da terraza do Furancho, hai hostelería e droguería, temos as nosas costas un visitadísimo mercado municipal tamén, cunha inversión, depois falaremos co alcalde para pechar este tempo de actualidade dende Boiro, pois desta reforma prevista xa anunciada no mercado municipal e outras moitas actuacións, e tamén, como non, falaremos da programación das festas. E dentro da programación das festas, ao principiar este programa especial, falábamos con María Outeirá, a responsable de Cultura e Festas do Concello de Boiro, e facía unha louvanza o mundo empresarial, o mundo comercial, o mundo que conforma o día a día, que viste. Quitamos o comercio a Boiro, sí, quedan as praias, quedan a xente, pero quedaría moi coxo, ou non? Bueno, pois o comercio é fundamental, os empresarios, os autónomos, os que erguen a persiana e baixen a persiana cada día. Dentro desa asociación boirense de empresario, o seu tesoureiro está con nós, unha persoa vinculada ao mundo do ocio, da cultura, da diversión, pois é a Pousada, un lugar emblemático de Boiro. Suso Santamaría. Suso, moi bo día. Hola, bo día. Tesoureiro tamén da Asociación Boirense Empresario. Tesoureiro da asociación e traballando sempre polo asociacionismo dende hai moitos anos. Bueno, como vai esa Pousada? Pois a Pousada vai cada ano millor. Cada ano aparecen novos baches, pero cada ano pois saltámonos e nada, isto trátase de reinventar, como calquera outro comercio. Como, que saúde ten o comercio en Boiro? Neste 2026, nas datas nas que estamos, porque sí que hai baches, sí que hai complexidades no día a día, pero a nivel conxunto, que balance podes facer, Suso? Pois podo facer un balance moi positivo. O comercio de Boiro realmente depende un pouquiño tamén dos comerciantes, sabes? Unha asociación non funciona se os seus socios non funcionan, é así. Desde a asociación temos un equipo e unha boa conxunción tamén cas administracións e vai todo un pouco da man. E non paramos de facer actividades e actividades exitosas. Realmente o nivel de asociacionismo que hai dentro da asociación de empresarios é moi alto. Falamos de que unha asociación nun pobo como Boiro pasa os 200 e pico asociados e aparte que son todos moi activos e iso é importante. Ao longo do ano facemos un montón de actividades. Fíxate, todos os anos estamos recibindo premios por exemplo, da Xunta de Galicia. Fomos segundos a nivel nacional 2 anos seguidos, rozando xa, bueno, a excelencia máxima, que sería quedar primeiros. Fomos a Madrid a recoller o segundo premio, por detrás un ano de Valencia. Polo traballo, pola dinamización, polo empeño. Sí, a Asociación de Empresarios. Bueno. Eu penso que en toda Galiza non hai unha que se poda falar do nivel de traballo que todas traballan, non vou, pero dicir que nós estamos recibindo moitos reconocementos e por algo será. Que bueno. Peches, aperturas, lidiar coa tecnoloxía, bueno, todo isto é o día a día dun comercio. Hoxe en día os comerciantes xa non é o comercio que había hai anos, non? Que tiñas que pensar un pouquinho no comercio máis directo. Hoxe en día as tecnoloxías están aí, estánse implantando e tamén desde a Asociación de Empresarios estamos todos os días facendo cursos gratuitos pois para que os mesmos comerciantes, empresas de hostelería e calquer socio se poda actualizar. Como se utiliza o WhatsApp de empresas, como utilizamos, como vamos a facer tickets digitales. Bueno, hoxe en día para nós o ticket digital xa é casi o día a día, porque xa desde hai anos se sube calquer ticket que ti compres en un local asociado en Boiro, o mismo cliente o que está comprando xa sabe que hai que subilo a AVE porque eso vai a ter premio sí ou sí. Entonces é algo que nos xa vamos avanzando. Están afeitos xa. Sí. E non, eu que podría decir o comercio que é unha maravilla, a verdad, é que coincidiron cando coinciden todas estas factores que estamos falando, de que o comerciante ten ganas, que a asociación está por detrás e que as administracións os apoian, e que non pode ser nada malo. Eso iba a decir a Suso, as administracións apoian, a administración máis próxima, a de primeira man, o Concello, outras administracións que teñen que sumarse a todo isto.
Claro, claro. Está claro que non somos o exponente. Cando un tira, os outros ven que, bueno, hai que apoiar porque están tirando e nós estamos tirando. Temos a sorte de ter un xerente que é moi top, de ter un presidente que tamén lle dedica, porque sabemos que eso é un traballo... Valle tempo. Claro, e non é un traballo remunerado, sabes? Pero dedicanlle moitas horas e con moita ilusión, porque os reconocementos vense ano tras ano. Cando facemos moitas cousas. Unha gala anual onde premiamos os comercios con maior trayectoria, o mellor comercio do ano, e invitamos a todos os socios e facemos piña. O que hoxe en día diríamos networking. Antes dicía meu pai de andar polo medio. Sí. Este tipo de palabras, pero está moi ben que nos vexamos as caras e que falemos entre nós e que sepamos a que se dedica cada un, porque moitas veces vives en un pobo e non sabes quen é o que ten o comercio da esquina, nin o de arriba. É verdade. Isto fai unión, vai confrontar ideas, verse as caras. Cales son as necesidades que ten o comercio de Boiro para aínda brillar máis, para aínda ter máis oportunidade? Porque esta zona peatonal penso que funciona, non funciona as peatonais en moitos lugares, pero cales son as necesidades que pode ter o comercio para seguir brilhando? As necesidades. Aquí en Boiro? Sí, eu non che podría dicir que necesidades teñen. Eu diría máis ben que o que quere cada comerciante, cada negociante, ao que aspira. Cales son as súas metas? E dentro das metas que teña cada un, aí se generan as necesidades. Claro, porque non vamos a detectar necesidades por sí, pero sí o que podemos facer é inculcarlles de que un negocio non é abrir a porta e chao. Un negocio require todos os días traballo, estar en redes sociales, ampliar sempre a túa visión de mercado, e para eso está a asociación, para darche todos esos utensilios e estarás utilizando, porque ven que funcionan, sabes? Ao final, antes decías de que a concelleira decía, bueno, o que dá vida a Boiro son os seus autónomos, as súas empresas. É certo, porque un pueblo sin empresas, sin autónomos, é un pueblo sin vida, sería un pobo dormitorio, e nós o que facemos é tecer unha rede, e esa rede axúdanos a poder vivir e convivir neste pobo e intercambiar cousas. Chegan as festas, notase na economía, notase que do 3 a 8 neste ano son as únicas festas, que nos dixo David Boga, as únicas festas de Boiro Casco. Polo tanto, hai que aproveitalas ao máximo. Isto tamén deixa pegada no que é na economía. É importante dentro do conxunto de ano o que un comerciante pode gañar nestes días, hostelería, etcétera. Vale, aí abrimos moitas portas, sabes? E ao final, como se di, nunca se chove a gusto de todos, pero sí, as festas son moi importantes porque é unha maneira de mostrar Boiro ao exterior. E hai que pensar tamén no exterior. Eu sempre digo que nós aquí temos que aspirar a un turismo, pero un turismo sostible e equilibrado. Non buscamos un apelmazamento de xente. E iso é importante mostralo. Moitas veces se generan a varios comerciantes pois algún tipo de problemiña, pero xa está moi habituados e saben que hai que salvalos. Haberá algúns que lles favorezca e outros negocios que lles favoreza tanto, pero como vamos todos a unha, somos unha piña, cando se vayan estes, pois será do revés. Pero as festas sempre son boas para a hostelería e para algún tipo de comercio, pero sobre todo para a hostelería. Sen dúbida. Este ano os comerciantes, sobre todo aqueles de maior longevidade, aqueles que continúan na batalla, van ser protagonistas. Decía a concelleira que non ten a cifra exacta de 12, preto unha veintena de persoas que representan os seus negocios, pero que ao final representan o conxunto do comercio, que van ser os protagonistas do pregón. Vamos, que hai protagonismo activo, aínda máis dentro das propias festas. Sí. Serás un deles ou non? Non, é que isto xa se están premiando moito o asociacionismo e están eles intentando facer grupo por sectores, e parece moi boa idea, porque se agora facemos un pregón de xente moi lonxeva dentro do que son os negocios, xa se fixo dentro da cultura hai un par de anos, e nese si estudian eu, e xuntouse tamén un colectivo de xente que leva traballando anos en pro da... Entonces, que sigan por aí está ben, pero tamén che teño que dicir que desde a AVE marcamos ese camiño, porque dentro da Asociación de Empresarios xa é algo que nos temos distintos actos. Temos un acto longo do ano chamado Fálame Sempre, que é algo que nos que é algo que nos facemos con 5 negocios de Boiro e misturamos os negocios novos, os que están rompendo, os que realmente están
máis actualizados con outros máis antigos. Entonces o que facemos é premiar a comercios con moita longevidade, veñen e diante dos seus amigos e veciños e conocidos, imagínate, xuntamos na asociación de empresarios máis de 200, non cabe máis, que para xuntar eso nunha asociación, que eu estou no asociacionismo, é complicado, cando convocas unha asamblea veñen 3. A veces non venía a directiva completa, pero ali plantanse 200 e pico. E dende ali xa levamos traballando e pareceme increíble e pareceme moi acertado que dende o Concello se lle dé a continuidade a eso despois no pregón. Tamén o mencionou, a concelleira, que coller un pouco ese traballo xa feito e, bueno, institucionalizalo a nivel festas, o protagonismo... Que che parece a programación das festas? Mira, a programación das festas a min parece sempre... Para todos, un pouco, non? Sempre para todos. E parece espectacular, sexa cal sexa. Sabes, sempre vai haber para gustos, pero falemos que son as festas de Boiro. E entón se queres rascar, sempre vai a topar. Pero... que queres? Son as festas que as paga o Concello, que axudan os empresarios e sempre vai estar ben, sempre vai estar ben. Hai actividades todos os días para todas as edades, para todos os gustos e como digo eu, se rasca sempre a contragusto sempre vai aparecer algo. Eu son moi fan e moi a favor das festas e da súa programación, sexa cal sexa. É verdade que sí. A Pousada, nada máis e nada menos, o seu responsable. Cantos anos coa Pousada? Cumprimos 34 anos agora en decembro, sempre programando desde o inicio e aquí estamos. É un lugar histórico, sempre que aparecemos por Boiro ou non, hai que pasar pola Pousada. Isto é así. Sí, bueno, eu creo que xa é unha sala que trascende un pouco a Boiro e bueno, seguimos co mismo rol, 120 actuacións anuais. Aí mistúrase todo, non só música. Fíjate ti, aí como que empezou. Cando empezaba Luis Tosar, Carlos Blanco, que coincidín eu canas en Santiago aí no 92, xa mostrou xen para cá, que eu abrí no 93. Xa ten moita trayectoria e seguimos aí traballando. Esas paredes teñen historia, Sí, bueno, tireinas moitas veces e volvinas a facer. Suso, graciñas por vir, por buscar un oco a disfrutar das festas, a seguir con esa trayectoria dun lugar emblemático que evidentemente trascende as fronteiras de Boiro, do Barbanza e de moito máis alá, como é a Pousada. Graciñas polo traballo. Moitas grazas. Grazas, Suso.